E por último, seguimos a sentar as bases institucionais precisas para o crecemento económico de Galicia e para a estabilidade política do país. Aproveitando que os grupos políticos nas Cortes acaban de aceptar e de reformar a Lei de Estabilidade, e consecuencia que xa temos coñecido os obxectivos de déficit público para o ano 2017, que é o 0,5% para as comunidades autónomas, hoxe o Goberno en funcións marca o calendario para aprobación dos presupostos orzamentos do ano 2017. Orzamentos que, como saben, levamos traballando desde fai semanas. A tal efecto, o Goberno en funcións o que propón é que no primeiro Consello da Xunta, despois da investidura, aprobemos a Lei de Teito de Gasto. É que no entorno do primeiro Consello do mes de decembro remitamos a Cámara o orzamento do ano 2017. Significa, pois, que o Goberno que vai a tomar posesión despois da sesión de investidura non tardará meses en aprobar os presupostos, senón que tardará semanas en que esos presupostos queden aprobados e se remitan á Cámara para a súa tramitación e aprobación no seu caso. Este é o calendario que hoxe nos comprometemos para que o Goberno que se haya empece con deberes de calendarios concretos para a estabilidade política que neste momento estamos disfrutando en Galicia.